a todos e a todas, benvidos a Falemos de Literatura unha vez máis. Hoxe ímonos a chegar á figura máis sobranceira do século XX en Galiza. Non é que sexa o mellor escritor, nin o mellor debuxante, nin o mellor político, pero todas as súas facetas, era un home polifacético, fan del a figura máis respetada, máis recoñecida, máis valorada e un símbolo do galeguismo, sobre todo do galeguismo mártir. Estou-me a referir a Castelao. Castelao é coetáneo dos homes da xeración Nós, participa das mesmas empresas culturais, participa pois da revista Nós como director artístico, colabora coas Irmandades da Fala, cofundador ou un dos fundadores, dos promotores do Partido Galeguista, pero hai unhas diferenzas importantes que o afastan do grupo Nós e iso fai que nos acheguemos á súa figura dunha maneira máis individualizada. Castelao nace nunha familia mariñeira en Rianxo en 1886. Isto xa é unha diferenza importante respecto de Risco, de Otero Pedraio, que pertencían a familias fidalgas, como era o caso de Otero Pedraio, ou a alta burguesía, como era o caso de Vicente Risco. O seu pai era mariñeiro, emigra a Arxentina, establece na Pampa pois unha pulpería, que era un establecemento comercial, unha especie de tenda de ultramarinos, mesmo parece que algo de hospedaxe, e ali tamén chegarán Castelao e a súa nai cando el tiña 10 anos. Aos 14 volta a Galiza, estuda medicina en Santiago, remata a carreira, apenas a exerce porque non lle gustaba esta profesión e a él atribúese a frase "fíxeme médico por amor a meu pai, non exerzo a medicina por amor á humanidade". Traballou pois, como funcionario, fixo oposicións ao Instituto de Estatística, traballou en Pontevedra, foi profesor axudante de debuxo tamén no Instituto de Pontevedra. E, como xa dixen antes, participou de todas as empresas culturais e políticas da época. Foi un dos partícipes máis sobranceiros na elaboración, na redacción do Estatuto de Autonomía, conxuntamente con Alexandre Bóveda, fixo campaña para a súa aprobación, de alguna maneira vinculou a súa actividade persoal, profesional e cultural á idea do galeguismo que defenderá e que levará no seu interior, no seu corazón, ata a súa morte, un 7 de xaneiro en 1950, no exilio, concretamente en Bos Aires. Tivo a sorte de que o inicio da Guerra Civil o colleu en Madrid, iso fixo que salvase a vida, estaba ali precisamente para entregar nas Cortes o estatuto, o texto do estatuto, para que fose aprobado definitivamente polas Cortes españolas, pois había 20 días que fora aprobado aquí en Galiza, concretamente someterase a referéndum o 28 de xuño do ano 1936. Apenas 20 días despois pois iniciouse a traxedia da Guerra Civil, esa guerra que el cualificaría de incivil. Tivo a sorte entón de atoparse en Madrid, salvar a vida e non correr a sorte pois, de compañeiros ou irmáns, como el dirá, como será o caso pois, de Alexandre Bóveda, por exemplo. Exíliase, primeiro trasládase co goberno da República a Valencia, a Barcelona e finalmente acaba exiliándose en Bos Aires. Ali pois participará e presidirá o Consello de Galiza, que é unha especie de goberno, ou sería unha especie de goberno galego no exilio, incluso chegará a ser ministro do goberno da República no exilio, un cargo que lle durou moi pouco tempo, que o levou ata Francia, ata París, pero que deixou porque estaba en desacordo coas medidas ou coas actividades políticas deste goberno, porque por encima de todo primaban pois, as súas conviccións persoais, as súas ideas e a súa maneira de pensar por enriba de outros intereses máis, digamos, económicos ou mesmo políticos. A figura de Castelao, como dixen antes, é a máis importante do século XX, sen ningunha dúbida. Tamén dixen que non é quizáis o autor máis importante, o escritor máis importante, pero sí, desde logo, é o escritor que máis nos chega ao corazón, é un escritor pois cunha prosa sinxela, cunha prosa chea de un humorismo triste, chea de sensibilidade, chea de amor por Galiza, polos galegos, pola súa lingua, pola súa cultura e, sobre todo, pola xente do común. A diferenza, por exemplo, dos homes da xeración Nós, que eran, digamos, un grupo elitista dende o punto de vista cultural ou dende o punto de vista económico, Castelao vai, de alguna maneira, achegarse
ás clases sociais máis desfavorecidas, o emigrante, o mariñeiro, o labrego, a xente máis desfavorecida. A primeira obra que publica Castelao é Un ollo de vidro, subtitulada Memorias dun esquelete. É unha obra aparentemente sen moita trascendencia, un opúsculo, unha obriña, na que nos conta, digamos, o que lle ocorre a un esqueleto cando xa está, convertido en esqueleto, sen apenas unha migalla de carne no cemiterio. Ten 3 partes. Nunha primeira parte contanos como un médico con anteollos, é dicir, Castelao supostamente se fai cuns textos, cuns escritos que lle marca un enterrador, onde este esqueleto nos conta como é a súa vida no cemiterio e como chegou a ser, de alguma maneira, un esqueleto privilexiado. Contanos que tiña unha vida apacible, que tiña un galo que se chamaba Tenorio, un galo moi amante, por outra parte, que lle comía, lle peteiraba a comida na man, ata que un día lle peteirou un ollo. Enfermoulle o ollo, acabouse en el e tivo que poñer unha prótese de vidro. Esa prótese de vidro, que en vida non lle serviu para nada, servíalle para, de alguna maneira, ser o rei, por así decir, dos esqueletos, porque lle permitía ver todo o que ocorría nun cemiterio, neste caso, ademais, nun cemiterio de cidade. Aínda que é unha obra aparentemente intrascendente, cunha temática moi querida pola xente desta época, o propio Risco tamén escribiu sobre isto, Otero Pedrallo, etc. Realmente vemos que Castelao aproveita calquera fende dela para, de alguna maneira, facer crítica social, por exemplo, os que non falan a lingua galega, contra o caciquismo. É dicir, hai un vampiro no cemiterio que fora cacique en vida, é dicir, os caciques de alguna maneira chupan o sangue en vida e seguen incluso chupando o sangue de mortos convertidos en vampiro. A seguinte obra que publicou Castelao é Cousas. Primeiro publicou en 2 libros, no 26 e no 29, despois dunha maneira completa, 45 cousas no ano 34. Cousas é quizáis a creación máis importante, máis destacada, máis orixinal de Castelao, e son breves contiños, relatos, moitas veces ni siquiera contos ou relatos, senón evocacións ou sentimentos. Eu recomendaría a todo o mundo que lese esta obriña, é moi fácil de ler, e ten contos ou relatos, estampas extraordinarias. A novidade, ademais, está que todos eles van acompañados dunha ilustración do propio autor. Eu destacaría contos como O pai de Migaliño, onde nos fala do fracaso da emigración. Chamábanlle Marquesiña, unha nena que non ten que vestir, que non ten que calzar, e a súa nai traballa na casa do marqués, que nos está apuntando a unha posible filla ilexítima, que é, de alguna maneira, ridiculizada pola sociedade. Vou contarvos un conto triste, onde nos fala da maternidade frustrada dunha fidalga, non? Entonces, despois de cada aborto que sofre esta muller, que vai guardando os fetos en frascos, realmente non vos riades co conto triste. A min pareceme unha obra mestra. Ou non sei, o profundador, o barbeiro de sábado, que non podía profundar máis porque non sabía latín, Panchito. É dicir, unha serie de historias, de relatos, de estampas cheos de sensibilidade, moitas veces incluso cheos de humor, que serán a característica principal da prosa de Castelao. Outra das obriñas que publicou Castelao é Retrincos. Retrincos significa anacos, fragmentos. Son 5 fragmentos ou anacos da súa vida, que están, ademais, por orde cronolóxica. O primeiro está situado na Pampa, cando ele estaba lá coa súa nai, titúlase O segredo, contanos como el soubo guardar o segredo de que morrera unha persoa na pulpería do seu pai, aínda sendo un neno, non lle dixo a súa nai. Despois o relato do inglés, que é un relato, ata certo punto, tamén divertido, porque coincide coa guerra de Cuba. Castelao debuxa, evidentemente unha afección que lle ven de pequeno, debuxa barcos cunhas chemineas que botan un fume mouro, e hai un inglés na pulpería do seu pai que se rí dos seus barcos, e cando a frota española é afundida, o inglés burlase de Castelao, que é un neno, e dille: agora tendes a frota submarina máis importante do mundo. E Castelao decide matar o inglés, non? Entonces, dende unha perspectiva de neno, traza un plan terrible, vai coller o coitelo de matar os carneiros, e de noite vai se erguer e vai acabar, vai degolar o inglés. Claro, Castelao quedase dormido, é un neno, e non despertou, e remata o relato dicindo: o inglés salvárase de milagre, non? Hai outro relato que se titula Peito de lobo. Está situado cando Castelao é estudante en Santiago, e construe un cabezudo que representa a un mariñeiro de Rianxo que lle chaman Peito de lobo. É un home moi forte, non? O relato, como todos os relatos de Castelao, combinan o humor coa tristeza,
porque o relato, primeiro o Peito de Lobo quere matar a Castelao, ao final xa non o quere matar, senón que se sente orgulloso de verse inmortalizado no Cabezudo, e remata cando o Cabezudo desaparece, deteriórase, desfaise, polo paso do tempo, e Peito de Lobo, que era un home extraordinariamente forte, tamén vai morrer, non? Eu utilizo unha expresión extraordinaria que miroume con ollos de peixe podre, refírese a Peito de Lobo cando Castelao pasa preto da súa casa. Despois temos o relatiño, o retrato, que é un relato tristísimo, que nos conta como o Castelao é chamado para un neno, por un veciño, por un neno que está morrendo. El pensa que o chaman como médico, pero realmente chámano como para que faga un retrato deste neno que está a piques de morrer. Fai un retrato tal como está o neno, morrendo, e o pai que non lle gusta que dibuxe o seu neno tal como era na realidade. O que fai Castelao é un retrato idealizado deste neno, e cando Castelao sae pola porta morre o neno. E o último relato, que se titula Sabela, falanos dunha moza coa que el bailaba nas festas de Rianxo, e está situada xa na última parte da súa vida, cando ele é deputado, chega a Rianxo como triunfador, rendiñe un homenaxe. Sabela é aquela moza tan bonita, divertida e alegre coa cal el bailaba nas festas, pois está convertida nunha muller, digamos, avellentada, sen dentes, gorda. Dicir, os traballos, as penalidades, as penurias deterioraron esta muller, esta moza que era extraordinaria. A única novela que ten Castelao é Os dous de sempre, que é, digamos, o relato de dous rapaces, digamos, que levan unha vida paralela. Son estampas de Rañolas e de Pedriño. Rañolas significa o neno que vai criado con todo o mimo por unha tía, que non ten ambición, que non vale para nada, que un pousa foles, só predominan nelos instintos primarios, comer, dormir e non facer absolutamente nada. Rañolas é un neno que nace en condicións absolutamente precarias, misérrimas. A súa nai, definida por Castelao como candonga, nin sequera sabe quen é o seu pai, é un neno eivado físicamente, encrequenado. Este Rañolas, que é un neno idealista, chega de alguna maneira a triunfar na vida, chega a París, incluso se opera as pernas, pon as pernas ortopédicas, chega a erguerse, que é algo fundamental para o ser humano, e Pedriño nin siquiera consigue nada, incluso vai a emigración, fracasa na emigración, cásano porque ele nin siquiera é capaz diso. Ao final intenta matar a sogra, nin siquiera é capaz de matar a sogra porque intenta cun coitelo de sobremesa, e ao final a obra remata de unha maneira ata certo punto inesperado, porque Pedriño queda ben, queda coa súa familia, e incluso a súa sogra lle permite dormir coa súa muller, e Rañolas acaba suicidándose porque acaba converténdose en unha víctima de alguna maneira do traballo e da sociedade. En canto ao ensaio de Castelao, mencionarei as cruces de pedra na Bretaña, que é un estudo que fixo cando viaxou por esta zona de Europa a raíz da morte do seu único fillo, adolescente. As cruces de pedra na Galiza, que se publicou no ano 50, Diario 1921, que é tamén un diario que realizou cando viaxou por París, os Países Baixos, Alemanha, etc. E a obra, digamos, o ensaio por encima de todos, que é Sempre en Galiza, que é a referencia do galeguismo. É unha obra, ademais, que serve de ponte entre, digamos, o primeiro terzo do século XX. Todo o que ocorreu no galeguismo, todo o que ocorreu en Galiza, están prácticamente recollido nese libro. Ese libro será tamén a fonte na que beban posteriormente todos os galeguistas. É unha obra extraordinaria, quizás a mellor parte do punto de vista literario a primeira, que se titula Adro, pero calquera persoa que estea interesada pola cultura de Galiza, pola situación de Galiza na primeira metade do século XX, pola súa lingua, pola situación social, etc., é unha obra de imprescindible lectura. Hai pasaxes extraordinarias onde, non sei, Castelao nos fala das tres grandes riquezas de Galiza, que simbolizan a árbore, a riqueza forestal, o peixe, a riqueza mariñeira, digamos, a vaca, que é o símbolo da riqueza gandeira, da riqueza labrega. Temos unha parte extraordinaria onde ele e Castelao imaginaban unha Galiza idealizada, que nos lembra o que despois dirá Martin Luther King, iso de I have a dream, eu teño un soño, e Castelao vexo unha Galiza ideal, vexo unha Galiza con progreso, onde temos frases que foron utilizadas
posteriormente por todos, iso de a lingua galega non é unha obra de arte, senón fonte inesgotable de obras de arte, onde fala, pois, digamos, da guerra incivil, onde fala, pois, da morte da cultura da lingua galega como un crime de lesa cultura, e, polo tanto, unha obra imprescindible de lectura, é unha obra que escribiu ao longo de varios anos e que se editou no ano 1944. E xa para rematar, referireime aos álbums, aos debuxos de Castelao, o álbum Nós, Cousas da Vida, 50 homes por 10 reás, despois os álbums de guerra, Melicianos, Atila en Galiza, Galiza Mártir, etc. Os seus debuxos son extraordinarios, dunha sinxeleza de liñas extraordinarias, son debuxos que aínda hoxe poderían ser aproveitados para campañas incluso publicitarias. Por exemplo, cando vemos un home coa súa muller morta no chan e lle di pois á policía que a matei porque non me quería, ou cando vemos un home borracho tirado no chan e ao lado un burro e di a un borracho lle máis útil un burro que un automóvil, que poderían ser perfectamente utilizadas para campañas de publicidade, por exemplo, contra o alcohol ou contra a velocidade nas estradas. En todos os dibuixos amosa un amor extraordinario polos animais, por exemplo, fala moitísimo do burro e da vaca como símbolos de animais pacíficos, animais de traballo e que simbolizan un pouco a sociedade e o carácter dos galegos. E, finalmente, a obra de teatro por Antonio Masi de Castelao, Os vellos non deben de namorarse, que se estreou en Castelao en Bos Aires no ano 1941, e que trata, pois, dos namoramentos tardíos. Hai 3 vellos que se namoran de 3 mozas, Lela, Micaela e Pimpinela, e, a súa vez, hai 3 antagonistas. Os vellos acaban morrendo dunha maneira ou doutro, pois o boticario Don Saturio acaba envenenándose pois con veleno da súa botica, pois o outro acaba morrendo no esterco, o outro acaba pois morrendo de felicidade. Hai 3 mozos antagonistas e as mozas acaban con estes mozos, non? Donde, de alguna maneira, é como unha chamada de atención a estes namoramentos tardíos, porque as mozas, ao final, o que buscan é, digamos, unha posición social ou o diñeiro destes vellos que están ben situados, ou ben porque son fidalgos, ou ben porque son vellos vinculeiros, é dicir, vellos ricos. Ben, con isto dou por rematada esta pequena intervención á figura de Castelao e recomendo a todo o mundo achegarse á obra de Castelao porque é extraordinariamente sinxela e demostra unha sensibilidade extraordinaria nun home extraordinario. Grazas pola vosa atención.